Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bos días, clementinos e clementinas. Benvidos á segunda edición do concurso Descubrindo Caldas. Neste segundo programa imos seguir coñecendo máis curiosidades sobre a nosa vila. Seguro que xa tedes diante a folla de respostas de hoxe. Lembrades como se cubría? Tedes que rodear a letra da resposta correcta con boli non borrable ou con rotulador. Non vaiades facer trampa, que nos coñecemos. E se acertastes as 3 preguntas de hoxe, entraredes no sorteo que se vai celebrar no mes de xuño. Estades preparados e preparadas? Pois adiante coa primeira pregunta de hoxe, Noa. Cal destes tesouros se atopou en Caldas de Reis? A. Tesouro da Golada. B. Depósito das Silgadas. Ou C. Tesouro de Fosados. Repetimos para que non acolleu a primeira. Cal destes tesouros se atopou en Caldas de Reis? A. Tesouro da Golada. B. Depósito das Silgadas. Ou C. Tesouro de Fosados. Imos comprobar se acertastes a primeira pregunta do programa de hoxe. Noa, dinos logo cal é a resposta correcta. A resposta correcta á pregunta número 4 é a B. Depósito das Silgadas. O tesouro de Caldas de Reis, tamén coñecido como Depósito das Silgadas, é un tesouro de gran tamaño atopado por Mario Touceda e que agora podemos ver no Museo de Pontevedra. Era moi fácil, seguro que acertastes a primeira, a que sí? Pois moita atención, imos logo coa segunda pregunta, Paula. En que lugar do municipio atopamos a Fonte da Burga? A. Arcos da Condesa. B. Sallar. C. Centro Histórico. A ver, repetimos para quen teña dúbidas. En que lugar do municipio atopamos a Fonte da Burga? A. Arcos da Condesa. B. Sallar. C. Centro Histórico. Houbo sorte coa segunda? Era moi dada, non si? Dinos, Paula, cal era a resposta correcta? A resposta correcta á pregunta número 5 é a C. Centro Histórico. No ano 1881 foi construída a fonte termal pública do Burga, en pleno centro histórico da vila de Caldas. E, como xa sabedes, as súas augas son moi coñecidas por teren propiedades curativas. Isto remata xa. Poñede moita atención á verdadeira pregunta do programa de hoxe. Adiante, Mica, coa pregunta número 6. Cal de todos os camiños de Santiago pasa por Caldas de Reis?
A. Camiño portugués. B. Camiño primitivo. C. Camiño inglés. A ver, escoitade ben a pregunta. Cal de todos os camiños de Santiago pasa por Caldas de Reis? A. Camiño portugués. B. Camiño primitivo. C. Camiño inglés. Que emocionante está isto hoxe. Estades preparadas e preparados para comprobar se acertastes a última pregunta de hoxe? Veña, Mica, dinos a resposta, que non podemos coa intriga. A resposta correcta da pregunta número 6 é a o camiño portugués. O camiño portugués, ao seu paso por Caldas, comeza na parroquia de Arcos da Condensa e continúa o seu percorrido polo centro de Caldas ata as parroquias de Bemil, Carrecedo e San Clemente. Oxalá que teñades acertado todas as preguntas e que o pasarades tan ben como a nós. Moitas grazas por participar. Vémonos o mes que ven para seguir descubrindo Caldas, aquí na Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.